Crees que o teu traballo é difícil? É moi difícil, pero se o fas con ganas e lle pos todo o teu entusiasmo, ao final todo se acaba solucionando, todos os problemas que nun principio parecen difíciles acaban tendo solución e ao final é moi interesante, pero si é difícil, sí. Cando eras unha rapaza, querías traballar de outra cousa? A verdade é que sempre me gustou moito o que son as matemáticas e a física. Entón, sempre pensei no tema da enxeñería, non enxeñería naval, pero sí quería ser unha enxeñeira. Que posto tes no teu traballo? No meu traballo actual son senior naval architect, que é un enxeñeiro naval e oceánico que xa ten detrás uns 5 anos de experiencia. Gustache o teu traballo? Moito, disfruto cada día. Nunca me levantei da cama dicindo non quero ir a traballar. Gústame moito. Por que querías ser enxeñeira? Pois porque, mira, sempre me gustaron moito as matemáticas, a física, e cando era pequeniña, en vez de pedirlles a meus pais por reyes unha boneca, pedíalles legos. Entonces comprábamos legos e dedicábame a montar pezas. E a última, cantas horas diarias traballas? 7 horas e media. A verdade é que non é un horario bastante asequible. Hai días que se pode prolongar un pouco máis se temos moito traballo, pero... Xa está. Moitas gracias.